A Pobra do Carmiñal xa quenta motores para unha das súas citas máis emblemáticas. O Carme dos Pincheiros celebrarase do 14 ao 17 de agosto cun programa que combina música, tradición e cultura popular. A programación foi presentada este venres pola concelleira de Cultura, Patricia Lojo, xunto á Comisión de Festas. A edil destacou o valor desta celebración para a identidade da vila e puxo o foco nun dos seus símbolos máis característicos, os xigantes e cabezudos, unha tradición que segue viva grazas á implicación da mocidade. Falar do Carmen dos Pincheiros é falar dunha das festas máis importantes do noso concello, non? Unha das máis importantes e tamén máis queridas. Unha festa que ten unha personalidade propia, que ten algo especial tamén porque teñen os nosos xigantes e os nosos cabezudos. E iso, eu creo que o Carmen dos Pincheiros é moi especial, aparte de ser pola Virxe do Carme e porque evidentemente somos povos mariñeiros e o Carmen é moi importante para nós, pois esta festa se caracteriza por os xigantes e por os cabezudos. Non é esa distinción de outras celebracións de Carmens que temos ao rededor do noso concello. O Concello destina este ano 35.000 euros á organización das festas e asume tamén a programación do venres, ademais de colaborar coas montaxes, as infraestruturas e os servizos necesarios para o desenvolvemento da celebración. Pois nós este ano facemos unha achega de 35.000 euros á Comisión de Festas, máis a organización da programación do venres, non? Do primeiro día. Pero a colaboración do Concello tamén vai un pouco máis alá, que económico, porque detrás das festas hai moito traballo, moitas persoas para que todo este preparado e que todo salga ben, non? A infraestructura, a limpeza, toda unha organización e a coordinación que se merecen estas festas. Entonces, hai que darlle un recoñecemento a todo o persoal que traballa e que fai posible que estes días este todo preparado para que a xente poida disfrutar. Durante 4 días haberá pasarrúas, bandas de música, grupos de gaitas, xogos populares, actividades infantís, procesións e concertos. Polo escenario pasarán formacións como Déixate Estar, a Orquestra Capitol, Panorama City ou Treixadura. E a programación rematará o luns 17 coa tradicional queima de fogos artificiais e o combate naval, un dos momentos máis agardados destas festas. A todas as persoas, entidades e empresas e ao pueblo en general, porque hai que ir por o pueblo pedir, e fomos ás casas, moito traballiño, moita calor, porque máis ou menos collemos uns días tamén e darlle as gracias a todos os compañeiros que estuveron aí para ir uns por un lado e outros por outros. Desde o Concello animan a veciñanza e as persoas visitantes a participar nunha celebración que cada verán converte a Pobra nun punto de encontro arredor da música, a tradición e a cultura popular.